10, 5, 4, 3, 2, 1, va! Entrando Chapela. Segundos. 5, 4, 3, 2, 1, va. Entrando Perillo. Segundos. 4, 3, 2, 1, va. Moi boas tardes a todos, benvidos ao Pobra do Caramiñal. Hoxe temos xornada completa do remo. Comezamos co playoff, posteriormente Liga Femenina e a continuación Liga. En primeiro lugar no playoff, os dous aspirantes da Liga B que queren loitar polo ascenso, Castropol e Chapela, Perillo que quere salvar a categoría pola Liga A, e vamos a coñecer o equipo de Castropol. Que me di, Sancho? Canta claro, Juanma. Dinos aí a alineación que monta hoxe a tripulación da Asturiana, os de Castropol, o segundo clasificado por case todas as regatas, e aquí os vemos chegar. Aquí chega a Ría de Leo. Aquí chega a Ría de Leo, que hoxe un gran número de aficionados asturianos se desprazaron para animar a súa tripulación, a tripulación asturiana, a tripulación do Principado de Asturias, que está a piques de facer a súa segunda ciaboga. Recordemos, hoxe, contra reloxo, 6 ciabogas, 5 longos, e o millor tempo sumará 3 puntos, o segundo millor tempo 2, e o terceiro millor tempo 1 punto. Os puntos de hoxe sumaránse aos puntos de mañá. En mañá temos a segunda Antonio Castelao, que os de Redondela, que aquí os vemos chegar. Aquí chega Arealonga, aquí os últimos metros para facer a súa segunda virada. Un Arealonga que vende menos a máis ao longo da temporada, e un Arealonga que xa lle arrebatou o segundo posto en Asturias a Ría de Leo. Temos tempo xa de Perillo no punto intermedio, 5-11. Recordemos, no segundo punto intermedio, entre a primeira ciaboga e a segunda, millor tempo para a tripulación de Castropol, 5-0-3, a 4 segundos, 5-0-7 Chapela. E xa un pouco máis distanciado, con 5-11, a tripulación de Perillo, a tripulación de Oleiros, a representante da Liga, Juanma. E xusto acabamos de ver a virada. Hemos de empezar, Juanma, deixando a tripulación de Vilaxoán pola popa. Unha Perillo que vai a máis nesta último tramo de tempada, e vamos a ver se acaben de loitar e quedar na Liga. Pois aquí vamos ca segunda virada de Perillo, vamos ca última das viradas nesta segunda ciaboga. Mantense os tempos na segunda ciaboga, millor tempo por agora é para a tripulación de Castropol, que marca un tempo de 6.45, a 6 segundos a tripulación de Chapela, 6.51, e vamos a esperar polo tempo que nos dan da Santa Leocadia, da tripulación de Perillo, de Oleiros. Pois moi ben, como decía meu compañeiro Anxo, unha Santa Leocadia que vende menos a máis, que no Teresa Herrera puxo en apuros o pase de Vilaxoán, que en vuelo entrou a par e tivemos que esperar a decisión dos árbitros para ver que quedaba. Parada longa e potente da tripulación asturiana, non lle fai falta subir a revolución, se están marcando o millor tempo a esta altura da regata, e están a piques de facer a maniobra. Aí vemos chegar, aí van a facer a súa cuarta virada xa, virando a Ría de Leo, virando Castropol, virando os asturianos. Gran regata que estaba a facer, primeira posición momentánea. Queren empezar como esta fase de ascenso, non queren deixar escapar nada, e sobre todo non lle queren dar vida a Chapela, a Perillo, porque sabe que se lle poden complicar moitas cousas. Tuveron un mal día no Teresa Herrera, penalización
avisoulle de cara á loita polo título de Liga. A partir de aí centrarnos na loita por a... Arealoga, aí ven a súa cuarta virada, queren acercarse a Castropol, queren collela, xa lle deron un susto no Princesa de Asturias cando conseguiron quedar por diante, unha chapela que ven claramente de menos a máis, e que hoxe é o gran día para todos, para calquera das tres embarcacións. Hoxe cando teñen que dar todo, hoxe xóganse toda a tempada. Pero estánselle marchando os asturianos no punto intermedio anterior. 12-10, sí, para a tripulación de Castropol, 12-17 para Arealonga e 12-26 para Perillo. A tripulación de Perillo, que está a pique xa de facer a súa cuarta ciaboga. Unha tripulación que polo de agora marca o terceiro millor tempo. Aí vemos virar a cuarta virada dos de Alejandro Alvedro, cuarta virada dos de Perillo, un Perillo que reconocían que non creen que o sétimo posto se hecho seu lugar, que ese é o lugar que lles puxo a tempada, pero creen que cunha boa planificación, cunha boa pretemporada podrían haber estado máis arriba, como están a demostrar nas últimas xornadas, e hoxe queren salvarse, hoxe non queren perder esa plaza. Pois teñeno verdadeiramente mal a esta altura de regata, faltan 2 longos, pero temos xa os tempos. O millor tempo, como decía, queren demostrar que son un dos equipos máis fortes. Un dos grandes do remo de España. Aquí vamos, o Pinganillo avisa, teñen que apretar, teñen que victoria, últimos metros. E a pique central xa para a tripulación de Río de Eo, magnífica gran regata do Río de Eo. Acelerador pisado ata o fondo. Non é a temporada que esperaban, non está onde querían, pero poden alegralo. Hoxe, mañán, é o momento para arreglar a tempada e loitar polo ascenso, que é o que querían. Vamos cos últimas paradas de Chapela. Vamos Chapela, vamos chavales. Vamos, últimas 3 paradas para Chapelas. Está entrando. Gran regata de Chapela tamén. Fortes esos aplausos desde o peirao. Vamos a recoñecer o esforzo non só de Nube Sport. Están a pique xa de facer a súa chegada os de Perillos da Santa Leocadia, o representante da Liga A. Aquí vemos chegar a Perillo, últimos metros para Santa Leocadia, últimos metros para a embarcación que actualmente é da Liga A. Vamos eses aplausos, eses aplausos para ese recoñecemento para a Santa Leocadia. Moi boa regata tamén da Santa Leocadia. Atención, tripulación de Castropol, ten que pesar la embarcación, tripulación de Chapela, control de